Bueno, gracias a todos por vir aquí a esta entrega de premios. Para min isto ten moitos motivos, pero un deles é, a parte da entrega de premios, que estou super orgulloso de que nos acaban de dar un premio moi importante a nivel nacional, que é un premio ao segundo mellor garden de España. Estos premios levan son cada 2 anos, é a segunda edición, e quero deciros que na primeira edición sacamos o terceiro premio. Para dentro de 2 anos estamos esperando a ver se somos capaces de chegar ao primeiro. Isto foi todo gracias á vosa colaboración, a de todos que nos votastes, aos proveedores e sobre todo ao equipo humano que temos aquí, de todos os compañeiros que fan que este centro este precioso, para que non só para vir a comprar, sino pasear, vir a pasar unha tarde agradable, ver novedades. Entón, que pasedes moi ben todos hoxe aquí con nós.